O Concello de Poio celebrará este ano un entroido virtual, un carnaval diferente ao de anos anteriores que haberá que gozar dende as nosas casas. A programación, iso sí, está chea de actividades para todos os públicos e será inaugurada este mesmo venres. O chef Pepe Solla será o encargado de dar o pistoletazo de saída. Vai empezar o día 12 coa presentación, aproveito para agradecerlle a figura de Pepe Solla, que vai a ser o anfitrión, non? Que vai a comenzar con estas actividades, con unha versión 2.0, non? Da gastronomía típica do Entroido. Despois continuarán con unhas recetas tradicionais para, animar a xente que xa que temos que quedar na casa, pois que cociñe cos seus convivintes, que merque no comercio local e que se anime a facer pois estas recetas. A gastronomía será un dos eixos principais deste entroido virtual, pero non o único. O goberno local invita a todos os veciños a disfrazarse, aínda que sexa na casa. Vai a continuar co entroido virtual que puxeron en marcha a Asociación En Pollo, que vai do 1 de febreiro ao 14, pois que terán tamén uns premios e que xa está empezando a xente a animarse e animamos que durante este fin de semana do 12 ao 14, pois que a xente participe con eles, que é importante darlle pulo e darlle visión ao comercio do noso concello. A programación completarase cos tutoriais choqueiros, obradoiros infantís sobre cultura popular. No período vacacional se van a poñer nas redes do Concello obradoiros para as crianzas, para que traballen pois a figura do choqueiro, do galo, para que vexan a nosa tradición e durante eses días pois teñan que facer. Para rematar o entroido do 22 ao 27 haberá un concurso de viúvos e choqueiros. Tamén animamos aos veciños que se anime, que se choqueiricen na casa, que o compartan nas redes sociais con nós, con eses hashtags de choqueirízate e Entroido Pollo 2021. Todos os eventos poderán seguirse a través do Facebook da Asociación Ronsel, así como tamén de Pollo Cultura. Unha forma diferente de seguir revivindo o entroido, aínda que sexa a través dunha pantalla. Que viva o entroido de pollo, aínda que sexa desta forma.